O motivo da discordia, a colocación de 84 contedores na zona comercial do Porto da Pobra. O BNG levou onte ao Parlamento de Galicia unha queixa para que Portos de Galicia rectificasen a concesión destas obras. Non é máis que o primeiro paso, é importante, porque polo menos recoñecen de algún modo implícito no que se fala de ubicar en diferentes sitios, de buscar novas localizacións, recoñecen, insisto, de que se equivocaron na primeira parte. Malia que a presidenta de Portos de Galicia asegurou que a concesión outorgouse cumprindo todos os trámites e normativas, o certo é que o ente xa anunciou que están a traballar para buscar unha solución. Segundo explicou o Bloque, a realización destas obras non pode prexudicar aos traballadores. Defender nun principio, e por riba de todas as cousas, primeiro os dereitos dos traballadores que participan da estiba aquí na Pobra do Caramiñal, a continuación das súas empresas, esas consignatarias que pagan pois 700.000 euros ao ano por taxas. O BNG pobrense tamén denuncia o mal estado no que aseguran se encontra o Porto da Vila e cargan duramente contra o ente. Portos de Galiza é un chiringuito montado onde aparece de repente unha persona como que estaba antes e que tuvo que ser cesado. Non confío nun ente que ven dando sinais de non respetar, de non atender as necesidades reais do colectivo do mar. Os nacionalistas maniféstanse esperanzados coa rectificación de portos e din que na zona hai espazos ociosos nos que pôr os contedores.